Ano 2020. Un virus moi contaxioso percorre o mundo ameazando as vidas das persoas máis vulnerábeis e a estabilidade de todo o planeta. Mas non há por que preocuparse. Há un lugar no mundo onde deron coa solución para que esta crise afectase ao menor número de persoas posible: o Estado español. En primeiro lugar, tras delimitarse o foco de infección, decidiron pechalo herméticamente para evitar así estender o virus, mantelo controlado nun único lugar e lograr así a súa rápida erradicación. Despois disto, continuouse coa liña dos últimos anos de reforzo da sanidade pública, asegurando así o acceso de todo o mundo a estes servizos sen que isto supoña o colapso e o caos. Unha vez limitada a expansión do virus, o seguinte paso era asegurar as condicións de vida de toda a populación, protexendo especialmente as máis precarizadas, defendendo os seus empregos e rebaixando as cargas económicas dos produtos e servizos esenciais tais como os alimentos ou o aluguer das vivendas, embora isto supusese deixar de lado por unha vez as que máis teñen. Como era de esperar, unha crise tan profunda había de provocar tensión social e unhas medidas tan excepcionais inevitablemente serían respostadas con certo rechazo pola populación. Mas de novo, o Estado español foi exemplo de racionalidade e conseguiu convencer a xente a base de profundas análises e longas explicacións. De novo, priorizáronse os coñecimentos médicos por cima de cuaisquera outros e investiuse en gastos necesarios para a superación de calquera pandemia. É por todo isto que desde a Mocidade pola Independencia non queremos deixar de parabenizar a actuación do Goberno español e da Xunta de Galiza e agradecer todo o esforzo que neste mes e medio teñen realizado movidas polo interese altruísta de axudar a quen máis o necesita. Ui, espera un momento. Por desgraza, nada disto é verdade. Nen o será en cuanto vivamos sometidas a un sistema capitalista que prioriza o diñeiro por cima da nosa saúde, en cuanto decida por nós un Estado que na verdade representa ese sistema, en cuanto sigan a carregar sobre nós as crises que las causan. Agora máis que nunca, urxe dar soberanía ao pobo galego, xa que a dependencia está a custarnos a vida.